Pois estamos aquí, xa vedes, Google, Facebook, Instagram, 100% galego, 100% galego. Do Ourense. De Ribeiro, concretamente. Do Ribeiro. Ora, faltache o Concello, a parroquia... Bueno, Osmo... Concello... No, Osmo non é Concello. Osmo no Concello de Cenlle. Vistes? Ainda estuvemos outro día aí cos premios dos xóvenes produtores, sí. E, bueno, maravilla. Eu estou a ver si opto pola orensanía. Bueno, hai que rascar. No Grove, eu creo que parte de orensano temos que ter. Porque nos estades, Grove, Sanxenxo está invadido de orensanos, Dios mío. Os orensanos somos moi acolledores. Somos tan acolledores que hasta acollemos la playa da Riar Baixas, da Río Abaixo. Bueno, viñamos a falar de cousas ricas. Que proxectos estás arrancando? Porque sei que anda... O que se poida contar. No, podese contar todo. A ver, non... Eu podo levar para a casa e non conto nada, pero... Polo menos conta, vai contando. No, bueno, pois como novedad, aparte de incorporar o xamón de porco celta e máis o paté, un paté con trufa de temporada, de Teruel, cun produtor pequeniño de Teruel, pois desarrollamos unha liña nova para facer un pouco rentable e o aproveitamento sobre todo ao 100% do porco celta. 100%, pero 100% desperdicio cero, que é o que buscamos, e sobre todo pois conseguir poder estar no mercado por rentabilidade. É que aparte sempre se di que do porco aproveitase todo. Aproveitase todo, e nós eso é o que queremos facer, e entonces pois sacamos unha marca nova que se chama Toulo. Ajá. Donde estás toulo de todo. Toulo de todo. Aparte que moi orensano eso. Estás toulo. E aí, pois, é un 60% Duroc, que está de moda, con un 40% de porco celta, elaborado por nós, por embutidos artesanales 100%. Seguimos na nosa línea de embutidos de autor, baixo o selo de artesanía alimentaria da Xunta tamén, con un produto certificado, donde sacamos un chourizo galego, donde é moito máis suave que o de porco celta, e despois sacamos dúas cousas destas locas que me gustan a min, un chourizo picante con pimentón habanero, e despois sacamos un salchichón con boletos e dulis. Desto de que non o día seguinte almas todo o día, o que? No, moi ben, o chourizo é un chourizo picante, pero do que me gusta a min, do que che permite picar cos compañeiros tamén e moitas cousas. Todo para picar ou para elaborar tamén? No, o sea, metido, valorades ou probades en elaboracións de cociña, usan moito vosos produtos para... O de 100% sí. Ajá. É dicir, en 100% desarrollamos ahora que a apertura do puesto na Plaza de Abasto de Santiago, pois sacamos unha línea de elaborados donde temos chistorra, donde temos salchicha. No, pero me refiero que elabore un cociñeiro, porque sei que andades moito, indo outro día unha visita por aí paseando en Ferrari, Dios mío, por de Ourense Cociña, entonces elaboracións de cociña de alta... Pero ao mellor non tanto co embutido. Xa. O sea, máis tirando ca carne fresca con distintos elaborados. Por exemplo, a salchicha blanca foi unha colaboración que fixen con Martín o de Bagua, de Ourense. Coñezo. Claro. Coñezo. Saludos, Martín, saludos. E despois o criollo, pois é unha receta de campanario, sabes? Eu, bueno, dei un toque distinto porque era un criollo que non o podíamos facer ca súa receta sin gluten, eu todo o que fago é sin gluten e sin lactosa, entonces, bueno, demoslle unha volta, é moi parecido ao que el facía, recorda ese criollo casero que el facía, e nós tamén facemos un criollo pois artesanal, sin conservantes e sin colorantes, e sin gluten e sin lactosa. Solo porco celta. Solo carne, especias, porco celta. Que ao final o que nos interesa, que os beneficios da cría en liberdade, pois que sea un produto máis natural posible, e o que ten que saber é a carne. A vos non vos afecta da jaliña, non? Os porcos poden andar en liberdade por agora. Por o da jora gripa aviar o porco non lle saliron alas. Se decía este que voa por riba do Bernabéu, a este non lle pasa aínda. Cala que non se sabe aínda, non se sabe. E mañá San Martiño. Terás todos os chourizos con os porcos todos acojonados. A ver a quen lle toca. Van ter suerte. Hasta pasado mañá non lle toca. Bueno, entonces o San Martiño no Concello de Cenlle retrasas un día. Respetamos lo festivo.
Bueno, pues nada, xa sabedes, 100% galego e 100% porco celta. Moitas gracias. Gracias.